A chegada de San Valentín xa se nota nos comercios da nosa contorna. Os corazóns e o color vermello predominan na maioría de establecementos. Nestas datas, as pastelerías e as florerías son as favoritas pros agasallos dos namorados. Normalmente estas fechas, últimamente pues están haciendo un poquito fuertes, la gente está animada a comprar un poco para San Valentín, para Día de Enamorados. As expectativas sempre son boas, antiguamente esperábamos polo día de San Valentín para arranxar o mes, pero ahora mismo, gracias aos clientes que temos, pois casi todos os días son días de enamorados. Non esperamos por ese día, pero ese día esperamos traballar moito, claro. Os establecementos responden a esta demanda con produtos personalizados a petición dos clientes. O adorno é xenérico, pero tamén o faz personalizado, entonces o que ven é que quere unha dúcia de rosas vermellas cun peluche ou nunha caixa de regalo con X cousas, cuns bombóns, co que sea, pois tamén o preparas e non hai ningún problema. As entregas a domicilio son as máis demandadas tamén, claro. Pues nada, sí, tenemos algo preparado, tenemos cajitas de bombones, tenemos tartas personalizadas para los clientes y nada, algo un poquito, para endulzar estas fechas, claro. A situación contrasta co resto de comercios. Dende a Asociación de Comerciantes sinalan como as vendas foron caendo nos últimos anos, especialmente pola chegada da Covid. Pois cada vez a peor, a verdade, non é que significa que cada vez se quera menos, non, pero é que non sei, pois ao mellor búscanse outro tipo de detalles, non, que non é pois ao mellor pois un regalo, digamos, como pode ser algo de roupa ou algo, unha xoia, sino que se buscan outro tipo de regalos como poden ser, pois non sei, spas, máis días libres. Penso que tamén a pandemia pois nos evolucionou os gustos e as necesidades, digamos, dos clientes. As viaxes, as saídas de fin de semana ou as estancias nos balnearios aumentaron como agasallos de San Valentín nos últimos anos. Dentro do sector comercial predominan a roupa e as xoias.